administracións deberían facer máis cursos, porque non sempre do mismo, pero variaos, non? Con certificado podendo ser, para que non teñan que desplazarse, como mellor hai xente que non pode, claro. Desde que fixen o curso, moi ben, porque as posibilidades de emprego son moito maiores, máis amplias, máis... É un proxecto europeo xestionado directamente pola Deputación Provincial de Lugo e cofinanciado nun 80% polo Fondo Social Europeo.